Esta mesa redonda medio nos quedou pensada que non programada do mes de decembro, porque nese 2017 verdadeiramente cumpríanos os 150 anos da publicación do Capital. Sabedes que estivemos a facer un ciclo de palestras que titulamos Repensarnos a Revolución. Parecíanos que o centenario da Revolución non será para lembrar con ollos de hoxe, de século XXI, pois o feito que seguramente máis cambiou o xeito de vivir e de pensar de todas as persoas. E nese percorrido que fixemos de pensamento e de acción ao rededor do centenario da Revolución Rusa, quizás a figura de Marx foi como a chuvia fina que o empapa todo, pero que foi do que menos falamos. Por lo tanto, necesitábamos, as efemérides son só disculpas, pero que sexa a disculpa dos 150 anos da publicación do Capital, deses 200 anos tamén nese 2018 do nacemento de Marx. Unha figura, se era a Revolución Rusa, pois unha figura, neste caso, fundamental no século XX. E para facer esta mesa redonda, pensando voces moi diferentes, as que vos traemos hoxe aquí, un historiador que fará este percurso histórico do que significou a publicación desa obra, o Xiro Breogán Villegas, un economista para falar como influiu a obra nese momento nos pensadores e nos políticos da época, non dos marxistas nese momento, vinculados ás Irmandades da Fala e posteriormente ao Partido Galeguista, e un escritor e crítico literario, pero que nos parecíanos, que máis alá dese traballo no que máis o coñecemos, que é Mario Regueira e Manolo Roca, o economista. E no caso de Mario Regueira, xa digo, quizás coñecemos outro perfil profesional diferente del, pero creíamos que esa chega que fixo o libro Bolcheviques, ese libro que coordinou Teresa Moure, para nós parecíanos moi persoal e creíamos que deberíamos escoitar voces distintas, tamén as vosas. A idea é que, que cada un entre 12 e 15 minutos que falábamos para que logo podamos facer aquí un coloquio para falar de Marx, para falar do Capital. Eu creo que sempre dicimos, non? Aquilo de que falamos moito do libro e lémolo moi pouco, lerono moi pouco, que eu formo parte dese grupo das Florín, pouco. Entón, creo que necesitamos falar moito del, xa que o lemos pouco, e deberíamos lelo máis, falar moito del para reflexionar e, sobre todo, para buscar respostas ou para facernos cando menos as preguntas adecuadas. Moitísimas grazas, estades na vosa casa. Obrigado. Boa tarde, tardiña xa a todas e todos os presentes por estardes aquí. A agrupación, naturalmente, Alexandre Bóveda por organizar este acto, esta mesa redonda a que quedamos comprometidos os aquí presentes desde hai meses. Efectivamente, o reparto que fixemos a nivel temático é o que se ven descorre. Particularmente me centrarei na figura do propio Marx, é dicir, quen está detrás do Capital e como é que se redixe, como é que efectivamente chega a producirse esta obra e a priori, o seu significado, isto como antesala ao que van ser as abordaxes que Mario Regueira e efectivamente Manolo Roca a seguir van desenvolver. Efectivamente, estamos diante do 150 aniversario dunha obra de especial relevo, o Capital, da autoría de Marx. E, ao meu ver, a modo de reflexión así a priori, hai unha cuestión que non debemos de deixar pasar por alto, e é que non deu no noso inmediato, non digamos só no país, sino no noso ámbito máis inmediato lugar, esta efeméride, o 150 aniversario da edición do Capital, realmente do primeiro volume do Capital, a actos que puxeran en valor o significado 150 anos atrás do lanzamento desta obra e, por outra banda, a pervivencia do que é a esencia da mesma. Isto, a verdade, que daría lugar a falarmos longo e tendido e quizás despois poderemos facer. Nesa orde de cousas é de felicitar, e para felicitar a agrupación Alexandre Bóveda por traernos justamente a os que estamos aquí a
a esta mesa redonda e a organización, como decía anteriormente, da mesma. Malia o século e medio que hai da publicación do Capital de Marx, a súa influencia é incuestionable ao longo de todo este tempo, e algo que é prácticamente inédito a escala planetaria. Vayamos a Europa, vayamos a Asia, vayamos a África, América, estamos falando dunha obra que vai marcar un antes, sen dúbida, e un despois. Unha influencia que chega até os nosos días realmente. Hai procesos de carácter revolucionario no planeta hoxe que siguen sendo herdeiros desta obra, que en esencia siguen efectivamente acreditando no que é esa crítica da economía política que efectivamente realiza Marx, no que é a súa esencia, modernizadamente a día de hoxe, así expresada por tantos e tantas, desde logo, ao meu ver, menos que as que e os que terían, en canto pensadores se refire e activistas, acreditar naquelas coordenadas. Mais esa realidade, esa crítica á economía política e o que representa por extensión o capital, sigue ainda hoxe absolutamente vivo, non só no plano teórico, sino a efectos prácticos, xa digo, en procesos revolucionarios ao longo do planeta. Quen está detrás da obra O Capital? Pois efectivamente alguén que non sona tanto como a obra e que a súa vez é tan descoñecida probablemente como a propia obra. Se callar a obra é máis descoñecida aínda, verdade, que a obra en sí. Marx nace no 1818, falece no 1883, é de orixe xudea e ante todo é un filósofo, un economista, sociólogo, tamén exerceu como xornalista, militante, ante todo comunista, intelectual ao servizo das clases populares da maioría social. Aínda que de familia acomodada, a súa orixe xudea é certo que vai facer que na súa cidade natal non sexa, digamos, alguén plenamente integrado no día a día, e podemos dicer máis, que é alguén que sufre efectivamente unha exclusión de carácter identitario, que o vai acompañar desde a súa nenez no que algún seguro serán as súas primeiras manifestacións de carácter intelectual no vinculado a esa sensibilidade que irá florecendo no referido a cuestión identitaria, me refiro neste caso de maneira global ao que podría ser esa súa, como decía, orixe. E máis, a orixe justamente xudea da súa familia dará lugar a que o pai, abogado, teña efectivamente que pasarse a religión luterana para poder exercer como tal, como abogado. Os xudeus naquela altura, no Imperio de Prusia, non podían exercer profesións liberais, o que justamente significaría e daría como resultante o que acabo de referir. Probablemente isto é o que está detrás dun dos primeiros escritos que quero aquí lembrar e quero aquí referir do propio Marx, do xoven Marx, cando concretamente di non sempre podemos alcanzar a posición a que nos creemos destinados. As nosas relacións na sociedade comezaron a ser establecidas até certo ponto antes de que alcancemos unha posición desde a que poder determinadas. Bueno, como toda a produción de Marx, a complexidade dos seus escritos, das súas aseveracións, a priori é elevada, mas efectivamente detrás destes asertos e do que é a súa produción hai unha profundidade filosófica extraordinaria. Deixase notar, como dicía, nesta reflexión, profunda reflexión realizada con apenas 17 anos, como aquel Marx centraría a súa atención na observación da realidade, profesando sin dúbida o estudo, a súa vez, dos clásicos e a súa vez contemporáneos, tanto no ámbito da filosofía como a literatura. Esta cuestión, que será máis adiante efectivamente abordada, o vai acompañar desde a súa nenez ata a súa morte. Marx efectivamente a priori, antes que economista, antes que intelectual ao servizo das clases populares, vai ser ante todo un estudoso da filosofía, antes de estricto sensu ser filósofo, e nesa orde de cousas vai ser para alén de amante, un grande estudoso da literatura. Onde é que se forma Marx? Onde é que intelectualmente vai a desenvolverse? Estuda concretamente Marx filosofía en Bonn, en Berlín, en Xena, onde, nesta última localidade en concreto, se acabaría doutorando no 1841. Apenas 2 anos despois, 1843, casaría, e este é un feito tamén, un facto de
especial relevancia, coa que sería a súa compañeira desde esa máis tenra mocidade, cuxo pai, o pai da súa compañeira, concretamente Jenny von Westphal, será quen introduza ao propio Marx no que serían os clásicos da filosofía, máis tamén da literatura. Para o caso concretamente de filosofía, o caso de Platón, o caso de Homero, que chegaría mesmo a recitar, ou en todo caso a reproducir. Recén casado con a súa compañeira, vai marchar e asentarse a parella, concretamente a París. De Trébedis marchan ao que naquela altura era o epicentro, naquel xa meridiano do século XIX, revolucionario no marco europeo. E sendo, como era, efectivamente, un apaixonado do que a finais do século XVIII representara a Revolución Francesa a escala non só europea. Naquela altura, na que efectivamente marcha a París esta parella, 1846, a Galiza, e neste local lo temos referido en outras ocasións, está a desenvolver o que a prensa española cualificaría como o movimiento insurrecto galaico. 1846, que daría lugar, verdade, ao que coñecemos como os mártires de Cartago. Falamos de unha insurrección de carácter progresista e con tinte patriótico que efectivamente e ante todo se manifesta contra o absolutismo liderado por Miguel Narváez, a sazón a cabeza do Estado centralista español daquela altura, no marco, por certo, da monarquía de Isabel II. Bueno, estamos falando de como 2 anos antes aquí na Galiza, e non é algo que me canse de dicer, antes das revolucións liberais burguesas do 1848, daquela primavera dos povos, do 48, etc., se desenvolve ao longo de mes e medio un proceso insurxente que efectivamente se manifesta na clave que veño de referir, e, por certo, non con pouca apoiatura popular. Justamente pola súa ligazón revolucionaria, a parella Marx e Jenny efectivamente acaban sendo expulsos de Franza e acabarían, recentemente un político ou varios políticos cataláns acabarían exiliados en Bruxelas. De Bruxelas, efectivamente, esta parella acabaría percorrendo diversos países e antes de chegar ao que vai ser, digamos, o seu país de referencia da súa morte, falo de Inglaterra, pasarían e se asentarían na Alemanha revolucionaria que no 1848 vería efectivamente desenvolverse un proceso insurxente revolucionario das características que veño de referir nesa matriz anti-absolutista. Asentada xa esta parella en Londres, na capital de Inglaterra, observamos como vai nacer unha amizade de maneira xa permanente e moi fluida entre Marx e a outra persoa sen a que non podemos explicar a propia produción e a propia constancia na produción do propio Marx. Me refiro justamente a Engels. Engels que terá que, en non poucas ocasións, mesmo sufragar o día a día do propio Marx. Marx que, entretanto, mantiña esa constancia na súa escrita, animado unha e outra vez, alimentado nesa esfera, incluído de carácter anímico, polo propio Engels. Naquel contexto, de finais da década de 40 do século XIX, Marx e Engels escreverán o que aquí debemos de entender como a antesala do Capital, desa crítica á economía política. Me refiro concretamente ao manifesto, aquí referido como do Partido Comunista, que na práctica é o manifesto da Liga Comunista de ámbito internacional, que, malia que efémera, efectivamente será o pistoletazo de saída do que logo será a AIT e outra serie de organizacións de carácter internacional en clave comunista, anarquista despois, etc. No 1848, de feito, é cando se publica este manifesto da Liga dos Comunistas.
primeiro distribuído en alemán, en Alemanha, Inglaterra e Norteamérica, e logo 2 anos despois, por vez primeira, 1850, publicado en inglés. A Liga dos Comunistas, ao igual que lle acontece o manifesto comunista, é a antesala, como dicía, desa macroorganización que será a Asociación Internacional de Traballadores, que efectivamente vai nacer no 1864, nun momento no que tanto Marx como Engels, e diante xustamente do que a queda da Liga dos Comunistas, disolta no 1852, procuran a creación dunha organización desas características a nivel internacional, a modo de grande sindicato de defensa dos intereses das e dos traballadores. Foi ao revés, digamos, a inspiración dos textos do propio Marx e de Engels, neste caso, para o caso do Manifesto Comunista, vai inspirar a creación desta Asociación Internacional de Traballadores, onde, igual que nas revolucións do 46 e do 48, a masonería, por certo, terá a súa relevancia e a súa sobranceira presenza. Dito cal, Marx vai ser convidado concretamente en Londres para participar nunha presentación desta nova organización, da AIT, e en apenas 2 anos vai ser, digamos, o grande chefe, se se me permite a expresión, do que vai ser a AIT nesta súa primeira etapa, sendo quen encabeza justamente o Consello Xeral da propia AIT. E esta é, efectivamente, a antesala, como decía, ao que vai ser o Capital, concretamente o volume primeiro. É dicir, o único volume que se publica en vida do propio Marx. Aquí hai que facer unha moi breve paréntese dentro desta pretendida síntese, e é, non debemos de pensar que o Capital, cando efectivamente no 1867 se publica, é unha obra que se redixe a tal efecto, téndose deseñado como tal obra, como tal volume, neste caso primeiro, 1 ano atrás, 2 anos atrás, 3 anos atrás, non? É, na práctica, o resultado de máis de década e media, e probablemente nos quedemos cortos, de reflexións e de escritos previos. O inmediato, e aquí referido pola súa dimensión a nivel internacional, é este manifesto comunista, mas hai que decir que podíamos efectivamente referir os escritos de xuventude e outras obras do propio Marx para comprender, cuestión que agora moi brevemente tamén referirei, para comprender e entender o propio significado e as propias categorías, conceitos, etc., empregados por o propio Marx no que nos coñecemos como Capital. É unha obra que incluso, podemos decir, lle custou xa non horas de sono, como a calquera que está diante do computador escrevendo, que lle custa horas de sono, e na súa vida, en consecuencia, digamos, neste caso a edición do Capital, sino que mesmo episodios difíciles de saúde foron aqueles polos que tivo que atravesar o propio Marx antes de ver publicada unha obra que diante do seu editor, vamos a decir editores, porque foron varios os que tentaron efectivamente dar lugar a que saíra do prelo esta obra, sempre lles decía Marx que xa estaba efectivamente realizando a última corrixenda, a última revisión, ao que efectivamente non acababa de sair do forno, fundamentalmente por outra característica que aquí quero deixar, vamos a decir dupla característica da que quero deixar constancia nesta mesa redonda. Por unha banda, a meticulosidade científica, por unha banda, do propio Marx, e por outra, polo perfeccionamento da súa obra a que quería sempre tender o propio Marx, de tal maneira que nunca lle era suficientemente válido os seus escritos, nunca lle eran suficientemente bons os seus escritos, aínda que estexamos diante dun dos grandes, digamos, da filosofía contemporánea. Para él, a súa obra, mostra probablemente da súa grandeza, nunca lle era suficientemente apta e idónea para ser publicada.
Bueno, nesa orde de cousas, e tal como indicaba, no 1867 se publica o primeiro volume en vida do propio Marx, mas logo xa o segundo e terceiro volume serán publicados grazas justamente ao propio Engels, que compila manuscritos e documentos varios que atopa no gabinete de Marx após a morte deste. O segundo volume publicaríase no 1885 e o terceiro volume por volta de 1894. Na práctica, efectivamente, estamos diante dunha macroobra na que se suman esas diversas achegas ao longo de máis de unha década e media de reflexión as que veño de referir. Malia ser unha obra comúnmente coñecida na liña do que expresaba María José Bravo con anterioridade, é unha obra que moi poucas e moi poucos teñen lido, infelizmente, e que non a teña lido debera efectivamente de facer o que non é tan esforzo como tantas veces se vincula coa propia obra. É dicir, que signifique necesariamente a obra despois dunha primeira lectura, unha segunda relectura, e terceira e cuarta, non significa que efectivamente sexa unha obra intratável e intragable, ao contrario. O que pasa é que a complexidade da realidade que é capaz Marx de diseccionar dá lugar a que efectivamente o esforzo intelectual que require a súa digestión pois non sexa pouco, pero eu entendo que desde logo gratificante o será. Sin querer alongarme moito máis, referir que efectivamente hai conceitos e categorías que a día de hoxe son empregadas incluso por non marxistas, que son da autoría central do propio Marx e que son comúnmente, menos do que gostaríamos, pero cando menos na esquerda amplamente entendidos, referidos. O conceito de plusvalía central, o capital, tal como refire, e non vou entrar nestes términos porque vai ser Manolo Roca quen os desenvolva, serán, digamos, centrais para comprender tanto o capital como toda a obra de Marx no seu conxunto. E vou rematar dando conta de algo que sintetiza ben, digamos, unha frase que sintetiza maravillosamente ben, mellor dito, cal é a pretensión da obra de Marx e cal é a pretensión última do propio capital. A cita non é contemporáneo capital, nin sequer é contemporánea ao final dos días de Marx, pero a madurez que se destila na propia cita non parece referir un Marx, como é o caso, de 1845, é dicir, un ano antes do proceso insurrecto galaico, como refería a imprensa española daquela altura, e que dá lugar aos mártires de Carral, e de 3 anos antes dese macro proceso insurrecto que vivirá toda Europa e que infelizmente non acabará dando lugar ao que debera. Os filósofos de Marx non fixeron máis que interpretar o mundo de diversos modos. Do que se trata agora, con noso esforzo, 1845, é de transformar justamente ese mundo que os filósofos, dicía el, non fixeron máis que interpretar a partir de diversos modos. Gracias. Ben, boa tarde a todas e a todos. Eu quería comenzar falando dunha lembranza persoal que de alguma forma ten moito que ver con este 1845 co que o Xío acaba a súa charla. Eu por distintos avatares da vida nos últimos anos ten que viaxar moito ao Reino Unido e como un ano e medio tive a posibilidade de acceder a biblioteca de Chatham, que é unha biblioteca de Manchester, onde se produciu o primeiro encontro entre Marx e Engels. É unha biblioteca, posiblemente a biblioteca máis antiga de Gran Bretaña, que continúa activo, e realmente moi impresionante, porque é unha biblioteca desa sala, desa a mesa supostamente onde estiveran traballando, porque non está marcada pola organización como tal, esas vidreiras para proyectar a luz natural e está ademais situada na parte histórica de Manchester, non está moi longe da catedral. É fácil imaginar pois o Manchester desa época, Manchester
entra no século XIX tendo 300.000 habitantes en unha cidade pequena e acaba tendo 2,5 millóns. É dicir, é o símbolo da cidade que se pode atopar en moitas marcas de edificios públicos. É a vella, porque a vella é industriosa, é a vella, pois, de alguma forma viven todas amoreadas. Eu creo que o Manchester de mediados do 19, no que Marx e Engels se atopan, era esa colmea, ese enorme fervedoiro de xente, unha cidade que multiplicara moitísimo a súa población, que ainda iba a multiplicar máis, que estaba sufrindo completamente sufrindo, digo ben por sufrindo, porque realmente o proletariado estaba sufrindo todas as consecuencias da revolución industrial, e a xente, pois, en fin, vivía nunhas circunstancias realmente deplorables na maior parte dos casos. Vivían amoreados, vivían as persoas que empezaban a traballar para o capitalismo, para as empresas capitalistas, vivían nunhas condicións terribles, nunhas condicións deplorables, e ademais nun horario de traballo absolutamente demencial, de 12, 14, 16 horas, unha cosa absolutamente atroz. Durante moitos anos teño lido que ni Marx ni Engels eran proletarios. Iso é algo que di muitas veces a dereita como un demérito, como ven esta xente que non forma parte desta clase social a explicar aos demais como teñen que vivir, como teñen que xestionar. Eu creo que todo o contrario, creo que é absolutamente maravilloso, devolve moito a fe na humanidade que dúas persoas que non estaban padecendo directamente esas condicións fosen capaces de ver esas condicións e dicir, non, isto hai que facer un plan, hai que facer algo para modificar isto. Ese encontro, como dicía antes, deuse en 1845, poucos anos despois, como produto dos traballos que se deron sobre esa mesa da biblioteca de Chatham, aparecería o Manifesto Comunista. Eu creo que hai poucas filosofías e poucas ideoloxías, sobre todo creo que prácticamente ninguna, despois nos dirá Manolo Roca, ninguna teoría económica que acepte unha historización como esta. Non creo que exista a posibilidade de contar un relato que nos chegue da forma que nos chega a aparición do movimento comunista ou a aparición de Marx e Engels no movimento comunista. Tamén creo que existen dúas vertentes nesse sentido. Creo que hai un relato moi atractivo, moi básico, sobre a insurxencia obreira, sobre mellorar as condicións dos oprimidos, sobre cambiar a sociedade, camiñar cara a outra cousa. Ao mesmo tempo hai unha teoría sobre como conseguir ese relato. Creo que o Capital é a teoría sobre ese relato. E creo que non é casual que sexa unha obra que intenta facer unha chega científica ou pretendidamente científica para os conceptos da época, pretendidamente científica para os nosos, probablemente, pero que realmente sitúa unha serie de datos obxectivos, unha forma de modificar as cousas e unha análise da realidade que sexa coherente de cara a súa transformación. Creo que isto é fundamental. Creo que se non fose polo Capital, polo longo e duro traballo que supuxo Capital para ambos, sería, a día de hoxe, o mellor falaríamos do marxismo nos mesmos termos que outros movimentos vinculados á luta obreira que había na época, ou incluso como unha cuestión utópica. O que nos saca da utopía nos leva á posibilidade de realizar os feitos, é que Marx se afasta un pouco bastante dese idealismo filosófico e decide facer unha proposta que se basea en datos obxectivos, que se basea nunha observación da realidade e que se basea nun programa sobre como facer as cousas, ou nun programa que analiza a realidade para saber como se modifica esa realidade. Penso que estes dous polos ao
longo da evolución do marxismo, que é longa, é complexa, é diversa, é un movimento que creo que tivo unha universalidade que poucos movimentos tiveron, prácticamente ningún, a non ser o propio capitalismo, por desgracia. Esta dupla característica realmente está na base da súa forza e ao mesmo tempo é un dos seus problemas. Cando me presentaron, falaban do artigo que fixen para bolcheviques. É un artigo que, en certa medida, é crítico, que analiza de forma un tanto crítica, un tanto negativa a pegada do marxismo-leninismo no nacionalismo galego, no galeguismo, e realmente se poden recoller todos os fíos que se tenderon no seu nome. Eu teño a sensación de que realmente non é así. Creo que o galeguismo pode relacionarse a partir dos anos 30, especialmente cun compromiso republicano, principalmente republicano, e o compromiso marxista que se introduce despois, digamos, xa no antifranquismo, pois é un compromiso marxista que vai máis no relato que realmente na teoría ou realmente na forma de explicar o mundo. Eu isto aproveito para criticar algo no que levo matinado moito nos últimos anos, que é a cuestión da técnica, a cuestión da tecnoloxía, a cuestión da modificación da sociedade, sobre todo algo que na Galiza, cando falamos da modificación da sociedade, sempre falamos da modificación da sociedade rural, é dicir, que se fai unha lectura como do final dun tipo de sociedade que deberíamos recuperar, e ao mellor non deberíamos recuperala, ou non deberíamos recuperala nos termos nos que se nos está moitas veces convidando a recuperala. É dicir, eu creo que existe un compromiso dentro do marxismo-leninismo por o desenvolvemento tecnolóxico como unha cousa imprescindible para de alguma forma, para facer que o proletariado viva en moitas mellores condicións. E en moitas ocasións o galeguismo pecou de tratar de recuperar formas económicas precapitalistas ou de glorificar un pouco formas económicas precapitalistas, ás veces baseándose no simple feito de que eran tradicionais ou de que estaban de alguma forma en marcha aínda en determinados focos sociais casi sempre relacionados co rural. Penso que o capital a día de hoxe pode darnos aínda hoxe, e creo que moitos dos aspectos que trata siguen presentes na nosa realidade. Creo que fai unha predicción sobre os debires do capitalismo absolutamente certeira, e por iso, por máis que se diga que un libro ultrapasado, que un libro que ten 150 anos, hai categorías que non responden ás categorías actuais. O que é certo é que hai moitísimas outras e hai un panorama que é absolutamente coherente co que estamos a vivir hoxe. Segue a haber unha explotación, segue a haber os ciclos do capitalismo. É dicir, sinceramente hoxe probablemente non temos a forza do movimento obreiro que tiñamos cando apareceu o libro de Marx e incluso no século seguinte. Por iso creo que de alguma forma segue a ser unha guía válida para atingir este tipo de cousas, non quedarnos só co relato. O relato é moi atractivo, o relato é maravilloso, o relato é moi carismático, é dicir, prácticamente ninguna persoa pode negarse a estar do lado dos oprimidos, a estar coa loita, pero penso tamén que existe un programa o que deberíamos intentar ser un pouco máis fieles en ocasións. Quería rematar aludindo un pouco tamén ao papel que o marxismo ten dentro da crítica literaria, xa que aparece presentado como crítico literario, e existe unha crítica literaria marxista que a día de hoxe ten máis forza, máis vizosa que outras teorías marxistas, se cada.
como afecta realmente a teoría de Marx a literatura, as persoas que analizamos a literatura. Principalmente o que nos dá é unha posibilidade de entender a literatura como un produto social. Isto ás veces tense confundido con unha certa... tense acusado moito a crítica marxista de ser mecanicista, no sentido de unha crítica que tamén se le fixo ao propio Marx, no sentido de entón non facemos nada, todo ben predeterminado, non existe protagonismo individual ni protagonismo humano na literatura porque todo é un produto. Realmente creo que as persoas que fan esta crítica esquecen o concepto de dialéctica. Existe unha dialéctica, existe un choque, existe un intento de facer un produto, facer un discurso literario que este inserido nas distintas influencias sociais, e penso que o pensamento marxista axudounos moito a percibir isto. Non é que non existise previamente unha crítica sociolóxica, por defeito sí que había, pero creo que o pensamento de Marx ou a crítica literaria marxista permitiu superar en parte o excesivo protagonismo do autor. Todas estas categorías son un pouco evanescentes, no sentido de o creador, a potencia do creador, o discurso literario como un dictado dos deuses e todo este tipo de cousas sobre as que parece mentira, pero sí que se facía a crítica previamente. En certo sentido tamén predetermina as críticas sociolóxicas posteriores. O meu traballo como teórico, a minha tese de doutoramento que defendí hai 2 anos, está baseada sobre todo nas teorías de Pierre Bourdieu. Bourdieu é habitualmente presentado como... Bueno, hai xente da dereita que o presenta como un antimarxista, porque non é exactamente un crítico marxista. Non é un antimarxista, de feito, as teorías de Bourdieu penso que descenden, poden seguir unha liñaxe case directa co pensamento de Marx. Creo que cando Bourdieu nos fala de valor, o concepto de valor, en que lo aplica como un valor simbólico que se aplica a literatura, un valor económico que tamén se aplica a literatura, é un concepto que se ha inspirado directamente no pensamento marxista. E creo que a propia idea de entender a literatura como un campo de relacións, como un campo de interaccións onde distintos axentes defenden as súas posturas, é algo que procede tamén dunha visión da sociedade que é netamente marxista. Non sei se realmente de alguma forma no futuro falaba agora da literatura como un produto de todas estas cuestións sociais. Eu na literatura de hoxe creo que haberá ou debería haber, un pouco é unha media predicción, unha visión da sociedade que en certa medida responda a isto, responda ao papel que a día de hoxe segue tendo o marxismo, o papel de dificultades que está a atravesar a clase traballadora, o proletariado. Non sei se é así, eu, en cada caso, algún día gustaríame poder escribir unha obra, non sei se unha novela, se decía Lucas, que era a épica da burguesía, unha obra que comece nesa mesa da librería de Chelsea, en Manchester. Nada máis con isto de xogos. Boa tarde a todas e a todos. Moitas gracias á Agrupación Cultural Alexandre Bóveda por o convite de estarnos aquí, e vou procurar, pois, en iso, no tempo de 12-15 minutos asignado, pois, abrir varias vías logo para preguntas co coloquio, que creo que é o realmente importante cando hai conmemoracións como esta, non? O feito de reflexionar conjuntamente sobre aspectos que unha persoa, polo que leu, outra polo que escoitou, polo que tal, pois opina.
Entón, van a ser varias cousas así distintas como vampiros que vou tratar, pero son a propósito para pinceladas que poden dar lugar a ese debate. Primeiro, bueno, estáse estrenando estes días, por lo menos en unas das salas numas, en Compostela, o Xove Mars, dirixida por Raúl Peck, que dirixiu hai pouco a Young Not Journée, unha película moi bonita, non sei se os aquí presentes da Bicheres, eu vina no Foro Metropolitano aquí, fai 3 ou 4 meses. É un bon momento de que unha das persoas que máis influencia, das dúas, que máis influencia tuveron as súas ideas no mundo, pois de saber un pouco máis delas, e da que analice só 5 ou 6 anos da súa vida, non? Aquí en Coruña que os hai ainda non a poñen, pero María Xosé, o resto de programadores culturales, sabendo isto, deixan paxaneiro para que fagamos conjuntamente pois a visión por unha parte da película e ao mesmo tempo la reflexionemos aquí conjuntamente. Las Capital, en este caso Santiago de Compostela, que é onde se vota a película, non se vota. Bien, comenzo cunha aclaración e cunha constatación histórica. A aclaración, obvia para moitos que me conocen dos que están aquí, eu non son especialista na obra de Marx, ni moito menos, ni ningún outra persoa. É unha constatación histórica. Ata hai menos de 30 anos, hasta 1989, pois aproximadamente a metade da poboación do noso planeta vivían estados que se declaraban herdeiros da doutrina de Marx. Con isto estamos falando xa da influencia, bueno, pois histórica, cando falamos pois en economía de sistema económico, bueno, pois por unha parte capitalista, por outra parte pois por a economía planificada ou comunista, ou que teña que usar a palabra esa do común, pois planificación central, e iso é mellor. E outra mitade da poboación do noso planeta vivía en estados no que moitas persoas influentes entre población asalariada, intelectuais, pois eran partidarios desa doutrina marxista. Por que? Que ten un edificio marxista que o volvese tan atractivo e sobre todo tan poderoso históricamente? Será a idea fascinante da necesidade histórica do modo de produción socialista? Ahora que o mundo, a certo sector, fala deso de que todo é fashion, non sei que, pois igual era fashion, precisamente esta visión de rematar a explotación das persoas por outras persoas. O sea, ese compromiso moral e político para non ser cómplice do capitalismo. Capital é o título da obra. Vamos a algo máis reciente. Publicouse no ano 2013 O Capital no século XXI, de Thomas Piketty. Aquí estudia polo miúdo a distribución dos ingresos, das rendas, e da riqueza, o patrimonio, o capital, nos 3 últimos séculos. No tempo de Marx e Engels, por suposto, non habría, ainda que tuveran a metodoloxía de como facelo, non tiñan posibilidade dos datos, como se fique pode ter acceso, pois, dos datos facendísticos, pois vendo pois a propiedade que tiña cada quen, como iba variando. E casualmente, unha das conclusións importantes que salen é que a concentración da riqueza foise cada vez facendo máis grande, cada vez en menos mans. Solamente había un estudio importante, o primeiro de Simon Kuznets, pero hai xa 70 anos, no que de aquela decía, facía nos anos 50, que non era grande a concentración que había do capital, que é o que Marx decía, de que se iba a concentrar tanto que ao final iba a se derrubar o sistema, porque uns capitalistas iban a comprar aos outros, os monopolios iban a quedar, bueno, pois loitando ese mínimo grupo de persoas con esa gran masa que constituían a forza de traballo que xeraba riqueza, ese sistema pois caería por decrecer a tasa de ganancia. Thomas Piketty, entón, ven un pouco a poñer, bueno, con datos científicos, entre comillas, porque científico é o capital de Marx, pero con datos empíricos, vamos a chamar, bueno, pois eses períodos de importante concentración do capital, que Marx me escribiu máis ou menos Marx. Hoxe mesmo nos xornais, supoño que algún de vostedes leu, que no Estado español o 10% da poboación acumula o 54% da renta, que preguntar riqueza, non da renta. A renda é o que ganamos cada ano, os ingresos anuais. Cambio, a riqueza é a propiedades, o valor do patrimonio que ten unha persoa. Visto desde outra óptica, o 90%, por lo tanto, da poboación non chega a ter
a mesma riqueza que ten ese 10%. E pasamos xa, tras estes 10 anos de forte crise, a estar no podio dos 3 estados dentro dos 28 da Unión Europea en que hai maior desigualdade da riqueza, con Rumanía e Bulgaria. Estamos xa nese podio, o cual, bueno, a nivel estatal parece que ese aumento da desigualdade que máis prevía parece que está claro. Ben, marxismo e nacionalismo galego. A función xa sabemos que do marxismo prodúcese xa nos anos 60, cando a fundación da UPEGA, 1963, como partido marxista, e logo 25 de xullo de 1964, esa ratificación, digamos, da fundación da UPEGA. Pero, nos anos do Partido Galeguista e das Irmandades da Fala, pois houve algún achegamento, algunhas persoas, algún intento de achegamento entre marxismo e nacionalismo. Cito así un pouco brevemente, por orden cronolóxico, primeiro, pois Xaime Quintanilla, xa irmán da Fala desde primeira hora, médico que foi alcalde de Ferrol, e terminou fusilado despois do 36. Como ben sabemos, nas Irmandades da Fala admitíase esa doble militancia porque non era un partido político, era un movimento sociocultural político. Entón, el pertenecía ao PSOE e pertenecía ás Irmandades da Fala. Non ten gran aportación, digamos, teórica no tema do marxismo. Incluso é un pouco contradictorio a veces o que el di, porque é o marxismo máis clásico, non? El, por exemplo, decía que o marxismo en Galicia tiña que empezar no rural, que era un erro, pois procurar eses grandes centros obreiros, fábrica de tabaco na Coruña, Arsenal de Ferrol, etc., pois a partir de aí xerar esas condicións revolucionarias, que tiña que nacer do rural, que do rural naceron todos os movimentos, decía Xaime Quintanilla, desde os irmandiños en adiante, ata os que fixeron, bueno, pois, a revolución, chamémoslle pequeno burguesa, coas asambleas de Monforte e Solidaridade Galega. Un segunda persoa, Ramón Suárez Picallo, a súa trayectoria contraria totalmente a de Quintanilla. Quintanilla, que empezou no galeguismo, rematou no PSOE, no socialismo estatal, no socialismo español. Ramón Suárez Picallo, como sabemos, emigrou a Buenos Aires, tuvo ali unha práctica obreira importante, e desde ali, desde esa práctica obreira, cando volveu aquí, foi cando asumiu o nacionalismo. No ano 31 foi a selección na lista, na candidatura da Orga, en ese bienio republicano, hazañista, e logo xa saliu polo Partido Galeguista no ano 36. Non ten tampouco achegas teóricas importantes, inda que sí que ten esa práctica de entrar de moitos anos na Argentina, bueno, de loita obreira, e ten preocupación, polo tanto, por este tema que tan non se lles quedaba o sector tradicionalista das Irmandades da Fala, non? A Vicenza Risco, Lousada Dieguez, etc., non? Os que máis ou menos pensaban ainda en esa utopía, en esa volta feliz a ese campo no que non hai conflitos, non hai como nas cidades, que hai obreiros que crean, que hai folgas, que hai xente que bebe, que non sei que máis, que as mulleres xa non levan esas normas que por tempo inmemorial levaban no rural. Quizá o máis importante en 1932 a creación da Unión Socialista Galega por San Xesús González Formoso, entre outros. Foi sempre un grupo pequeno, ele estaba no PSOE en 1931, e no ano 32 creou esta efémera, durou un ano, Unión Socialista Galega. E quizá se cae o primeiro intento de cadrar a argumentación marxista con nacionalista, inda que tamén, bueno, supoño que carece da formación teórica, bueno, por suposto, dun máximo, vamos a decir xa, entón tampouco dixo unha obra máis que algún artigo solto no que manifestaba as súas inquedanzas. Hai outras persoas do sector progresista das Irmandades da Fala, como Luís Peñalobo, que non asumiron o marxismo nunca, pero que tampouco foron anticomunistas como este sector tradicionalista. Luís Peñalobo soubo ver ben o crecente papel que o sector público estaba adquirindo xa entón
nas sociedades máis desenvolvidas e traballou arreo a prol dun autogoberno galego que asumise esas funcións con eficiencia e justicia na nosa nación. Sabemos que en 1921 publicou Mancomunidade Galega, ali o que fai un diseño dun primeiro órgano do autogoberno de Galicia. No programa das Irmandades da Asamblea de Lugo, o que se pedía era esa autonomía integral da nación galega. Pero de camiño, como un primeiro paso, que propón esa Mancomunidade Galega, pero que ten claras competencias, como, por exemplo, a nacionalización dos ferrocarriles, que se había no programa das Irmandades da Fábrica, da Zafala, e moitísimas competencias en temas como ensino. Hai nunha conferencia que pronunciou en Vigo, en plena ditadura de Rivera, en 1925, titulada falando da revolución económica do siglo XIX, vou ler, consérvanse notas taquigráficas que se tomaron, vou ler tal como están, en castelán, para ver un pouco hasta que punto, non sendo marxista, sí que asimilou que esa presencia poderosa do sector público para compensar as desigualdades xeradas por ese capitalismo, pois era algo que calquera Estado debía levar adiante. Escribiu el, la revolución industrial había multiplicado increíblemente la riqueza de Europa, pero al lado de este capitalismo naciente surgía también la más espantosa miseria. Podemos afirmar que desde principios hasta mediados del siglo pasado, la gran masa trabajadora europea sufrió una época de esclavitud, cuyo solo recuerdo espanta y avergüenza. Los niños eran lanzados al trabajo desde los 7 años, las jornadas duraban de 14 a 16 horas, la noche los acompañaba a la entrada y salida de las fábricas y su juventud se apagaba sin haber conocido la luz del sol. Los salarios muchas veces no llegaban a una peseta semanal, salarios de hambre y jornadas de bestia. En el rescoldo de estas miserias, forzosamente tenían que germinar nuevas inquietudes espirituales y vigorosos anhelos de liberación. Así surgieron las teorías socialistas y comunistas, así surgió la lucha de clases y el famoso grito de Marx llamando a la unión de todos los trabajadores. La implantación en Europa del régimen parlamentario creó en la segunda mitad del siglo XIX un Estado social algo más generoso y humano. Se reglamentó el trabajo de los niños, se conquistó el derecho de huelga, el descanso dominical, la jornada máxima, el salario mínimo, la garantía de higiene, previsión y seguro, y que constituyen hoy en día, 1925, un fondo jurídico ya intangible en toda la legislación social contemporánea. Ese Estado social de que el fala máis generoso e humano, que no tempo da República seguiu falado do Estado galego federado na República Federal Española, é dicir, cando militou na Horda, el sigue militando hasta decembro do 31 nas Irmandades da Fala e defendendo ese programa do que tantas achegas fixo. Bueno, el dixo que progresivamente tiñan que ir aumentando esas funcións, esa intervención estatal en diversos aspectos da sociedade, económico, como empresas públicas. El insistiu moito na necesidade dunha banca pública galega ao longo da súa obra e tamén nos proxectos de estatuto de autonomía do 31, que aquí na Asamblea do 4 e 5 de xuño do 31 se debatira. Pero non só o aspecto económico, sino social, sanitario, cultural. O seu xuicio, isto supoñía, en palabras del, entre comillas, o interno do liberalismo económico, daquel laissez-faire, laissez-passer, que non son inglés, que non sei así, que Adam Smith propuxera no último cuarto do século XVIII. E, sobre todo, moi importante, propuxo algo que Piketty volve a decir como fundamental e que Marx no Capital destaca como fundamental. O gran problema das sociedades non é só o da produción, senón o da distribución. Que se fai co producido? Para quen vai iso? Esa riqueza. Aí está o quiz da cuestión, non? Leo este párrafo. Este nuevo aspecto de la conciencia social hizo pensar a los pueblos que el principal problema de su economía ya no era la producción de la riqueza, sino la distribución de esa riqueza. Y la aparición de este nuevo principio supuso en el terreno de la ciencia la derrota total del liberalismo económico y en la gobernación de los pueblos la intervención del Estado en estos problemas, que antes estaban abandonados a la iniciativa privada. Bueno, por tanto, chegan, inda que non señan o marxismo, pero chegan algunhas
das ideas de potenciación do sector público, etc., que as corrientes contrarias a estas injusticias que trouxe a revolución industrial levaron a cabo. Temas xa como da plusvalía, a acumulación do capital, deixo para que no coloquio sale alguna cousa, porque me parece excesivamente técnico para unha, si fora un ciclo sobre mar de varias conferencias, unha de economía, unha de tal, teria sentido, pero penso que aquí ten máis sentido pues, este debate de ideas, bueno, de onte, de hoxe e de onte hoxe, como estas que acabo de ler ahora, que son de fai, que casi 100 anos, non? 1825, sí, 100 anos menos 7 anos, non? De fai 93 anos. Estas ideas de onde se acabou o liberalismo económico e tal, acá hai mortos que tardan e resurden. Igual que Marx resurdiu en Trévilis, donde justiciaran a outro rebelde con causa, a Prisciliano, nos que temos aí ao lado Prisciliano de Compostela, pois sabemos que a mellor como no ave fénix, pois esa semente de Prisciliano pois rebrotouse cadra aquí en Marx. Bueno, pois pasamos, se queren ao coloquio, que creo que é onde realmente é máis enriquecedor para todos vostedes e tamén, por lo menos, para mí. Muchas gracias. Celso, logo Alberto, vimos Celso. Bueno, eu teño preguntas, sí, técnicas de varios tipos. Unha pregunta específica a Mario, por que dixeste que o capital podía ser científico na época, pero que che parecía pretensamente científico agora? Quero dizer, deixame acabar as tres preguntas disto, se queredes facedes vos o que queredes con isto, se vos parece, non? Ou pior outras preguntas, se pode unir todo. É dicir, que aspectos concretos se parecerían pretensamente científicos? Unha precisión, o pouco que veo do capital, para min, o sea, que considero central e que é como entendo o capital é a teoría do valor. É dicir, se non se entende a teoría do valor, non se entende o capitalismo. Entón, non se entende o capitalismo. Depois, claro, muchísimas outras cuestións técnicas que me perdo absolutamente, me podo perder, non? Pero para mí, non, o central, non? Entón, claro, é dicir, a segunda pregunta dirixida entón a Manolo Roca neste sentido é si verdadeiramente se considera superada a teoría do valor como para dizer que primeiro non debemos entender o que é non? Ou si en que sentido falla, porque claro, é asunto, é superación da lei do valor, non? Da lei do valor traballo, non? Entón, e ligado con iso tal vez, pero non sei, é unha pregunta, non sei se a mellor xa se formulou cientos de veces, non sei por que o libro é, por que se titulou O capital e non o traballo? Ou seja, que dizer, o que fala máis é da dialéctica, por suposto, capital-traballo, non existe capitalismo sen o traballo. O que fai o capital e o traballo, o traballo salariado, o tal, se apropia o máis valor e todo iso. E claro, que acontece con isto? O sea, por que pregunto isto? Non sei, pregunto porque un dos sucesos do capitalismo, do liberalismo, foi precisamente apropiar a teorización de Marx e os maiores teóricos a mellor do marxismo son na escola de Chicago, non? Saben como apropiar a plusvalía, como, non? E teorizar que sí, un crecimento constante do 2%, etc., non? E que quero dicir con isto? Que entón se chega a glorificar a noción capital a que punto de que fai parte da nosa vida diaria e utilizamos diariamente a palabra capital, capitalizarse, Bourdieu, capital. E dices, Mario, diz que Bourdieu fala do valor. Non, precisamente eu penso que un dos erros de Bourdieu é que fala do capital simbólico, capital cultural, pero iso é valor. Bourdieu lle dá un sentido de capitalización, de acumulación de toda esa riqueza. E entón, que acontece con isto? Cal é unha derivación disso? É a facilidade con que precisamente nos constituimos en autoexplotadores pensando que nos autocapitalizamos e de que para o capital humano, capital social, etc. É dicir, poderíamos ter imaginado que agora a apropiación da teoría de Marx sería diferente se o libro se chama o traballo, non o capital. Me explico? O sea, por unha parte, o capitalismo é terrible, temos que acabar con ele, por outra, temos glorificar a propia noción de capital como algo positivo, algo que nos fai crecer, de crecimiento, de acumulación, a idea de acumulación. En ese sentido, pero máis especificamente, a teoría do valor real e vigente, ou non,
por que non? Sí, non sei está vixendo ou non, porque lógicamente non podo pontificar, non sei de ler o Capital, que el fala, colle os conceptos de valor de uso e valor de cambio dos economistas clásicos xa, de Adam Smith, de Dan Ricardo. El vai insistir moito no do valor de cambio, entón non o valor de uso, a utilidade que ten esta auga, sino o valor de cambio, o precio que ten no mercado, e sobre todo atando ao factor traballo. O traballo pasa a ser unha mercancía máis, algo que se vende a forza de traballo, algo que se vende. En esa teoría de valor sabemos a todos os que estamos aquí o tema da plusvalía, ese aumento de valor non pagado á persoa traballadora, non? Esa teoría da plusvalía que, polo tanto, está na base da teoría da explotación da clase traballadora, non? Eu creo que realmente, aparte disso, aparte da teoría do valor, unha cousa moi importante do Capital é o de ver a historia como non unha sucesión de feitos puntuais, de batallitas daquel rei e tal, sino vela como un mecanismo interno que vai xerando distintas, que está basado na situación económica e social, e vai xerando distintos modos de producción, como ele chamou, ao longo da historia. Iso é algo fundamental. O primeiro libro de Marx de Economía foi 8 anos antes do Capital. O Capital subtitúlase Crítica da Economía Política. E ese libro de 1859 de Marx titulábase Contribución á Crítica da Economía Política. É pouco conocido, é un libro moito máis breve que este do Capital, pero ali están moitas das claves. Eu penso que máis de forma bastante sinxela, porque ás veces o que tira para atrás, penso eu, para ler o Capital, é que estamos afeitos a empezar o libro, o capítulo 1 e acabar no final, non? É o Capital, solo o volume 1, o que se publicou en Vida de Marx. Bueno, pois son, na edición que teño eu, comprada clandestina cando estaba en segundo de Económica, un xudeo en Santiago, que é o que nos vendía os libros, o sempre en Galiza, este tal, e do Fondo de Cultura Económica. Bueno, pois ten 680 e pico páxinas, dividido en 27 capítulos. Entonces, 25 capítulos. Non temos por que ler todos. Eu, por exemplo, se fora hoxe, empezaría polo capítulo 24. O 24, que fala da chamada acumulación primaria. Leo un pouco de que vai, porque se empezamos no primeiro, fala da mercancía, non? O título do primeiro capítulo, que se titula precisamente Estudo da mercancía. Entón, empeza falando que para falar de capitalismo, di no primeiro párrafo, o fundamental é ter claro desde o principio que a mercancía é a base do capitalismo. E logo xa empeza dicindo como ao propio traballo se lle vai considerar como unha mercancía máis e tal cual. Pero se empezamos por aquí, que pasa? Que a mellor un se aburre cando leva 20 páxinas, está vendo os exemplos que pon Marx, vive postos, pero vai comparando o valor dunha mercancía, unha levita, con 10 balas de lienzo. Entón, nun xa a primeira queda as balas, o semideso, con tal. Ese exemplo que estira durante 15-20 páxinas, bueno, fai perder, a mí por menos hacíame perder, non? Entón, eu o que fixen foi lelo desordenadamente, e vou empezar por o revés, por o último capítulo. Xénese do capitalismo industrial. Fai unha secuencia cronolóxica da acumulación originaria do capital. Dice, a partir do século XVI, non do descubrimento da América, que xa o tiñan moi descobertos todos os que ali vivían desde fai séculos, pero bueno, desde esa época vai falando como España, Portugal, Holanda, Francia e Inglaterra por este orden. Dice, por exemplo, Holanda era la nación capitalista modelo en el siglo XVII. Poden ler a 40 páxinas aquí sin ninguna fórmula, nada da tasa de ganancia ou da tasa de plusvalía que a fórmula e tal. Aquí non hai fórmula ninguna, hai historia, hai sociología, hai antropoloxía. Un home da cultura de Marx, inda que o que estudiou creo foi dereito, non por darlle ao pai, digamos, gusto ao pai, pero mentre fixo na Universidade de Berlín cursos de historia e de filosofía, que é o que gustaba máis aí na filosofía. De feito, quiso ser profesor de filosofía, non? Me parece que era Otto Bauer, non? O que iba a meterlo de profesor na Universidade de Bonn, pero resulta que no momento aquel o absolutismo tiña gran poder e Otto Bauer foi desplazado dali e pasou a ganar a vida de xornalista, no que pudo ganala, primeiro na Gaceta Renana, non? Xa primeiro. Ben, que decía entonces aquí despois? Decía, os tesouros expoliados fora de Europa, non pensemos só xa en Centroamérica, Sudamérica, Norteamérica, sino en Asia, etc., África, os tesouros
tesouros expoliados fora de Europa polo saqueo, a esclavización e as matanzas con rapiñas, ian á metrópole e convertíanse ali en capital. Bueno, ahora xa entendemos un pouco por que chama capital. Pois a nós empezamos por este capítulo, decimos, de onde veron con ese diñeiro que logo resulta que se puderon comprar máquinas aquí e logo o que hoxe chamaríamos I+D+I, non? Pois a descubrimento de tabaco de vapor, eso na industria textil, os nos ferrocarriles ou na navegación, cambia totalmente o contexto histórico xa e nace ese capitalismo. Bueno, pois o capital originalmente aquí, da rapiña, de matar xente, con exemplos, unha colonia de Holanda, na isla de Java, que en 25 anos pasaron de 80.000 a 8.000 persoas. En 28 anos, creo que era. Bueno, se un empeza lendo por aquí, pois sigue lendo que o sistema colonial era, según Marx, o deus estranxeiro que proclamaba a produción da plusvalía e a súa acumulación como a fin último da humanidade. Bueno, veo só dos párrafos 3 máis, pois non hai que ler outro deste tipo, pero entón creo que un erro posiblemente seña que eu, polo menos, non tiven que me orientara para ler o Capital, non? Estaría ben, si que tuve profesores en económica, nos falaron que era interesante e mesmo imprescindible para un economista ler o Capital, pero bueno, cando me metí aos 9 anos, 15 anos con isto, a verdad que non pasei o capítulo 2 ou 3, non? Xa de aí non pasei. E cando lín foi ao terceiro intento, foi cando lín non lín inteiro ainda nunca, hai capítulos que o salto, porque xa tampouco penso que aporta moito novo, e que si é científico eso, pero non demostra nada máis que as fórmulas que o que pode demostrar dicindo esta rapiña con este texto, ese roubo que xa había no século XVI e que trouxo Europa moitos capitales, e por eso aquí puido haber a revolución industrial, porque con ese comercio colonial dos séculos XVI, XVII e XVIII acumulouse ese capital originario que a súa vez logo multiplicouse ca plusvalía, o traballo, bueno, non pagado a clase traballadora, non? Bueno, nada máis, eu creo que non debemos mitificar, a teoría de valor é válida hoxe, non é? Non, eu creo que sigue sendo válida a plusvalía, eu creo que é moito maior hoxe que hai 10 anos, non? Despois desta crise, con preguntarlle a quen, eu podo preguntar a un dos meus irmãos, que era 3 anos e medio desempregado, podo preguntarlle, nunca deu capital, podo preguntarlle cando lle sale un traballo, e lle paga 825 euros ao mes. Bueno, pois a ver que ocurre, fai 10 anos, falar de mileurista parecía que era, non sei, paupérrimo xa, non? E agora, bueno, pois a meu irmão con 48 anos, cando cobran 825 por estar nunha, bueno, que fora, 6 meses de traballo temporal este grau, bueno, pois está claro que a plusvalía aumentou moito, non? Esa teoría do valor creado e non pagado a que non xerou, está claro que é moito maior, porque os prezos non baixaron. O valor de cambio das mercancías está claro que foi para arriba. Os soldos, sabemos, foron para baixo ou desapareceron en moitos casos, non? Como ben sabemos. Por lo tanto, está claro que a tasa de ganancia aumentou e moito. O estudio de Piketty demostra, pero remata xa no ano 2007, pero demostra que do ano 75 en adiante houve un gran aumento da tasa de ganancia, moi por riba da tasa de subida do PIB, o sea, da produción. O sea, a tasa de ganancia da clase capitalista, pero eso tamén se ve aquí en Galicia ou no Estado español, que a estadística do que no será total do PIB supoñen os salarios ou supoñen as rentas do capital, de rentas mixtas. Entón, baixaron as rentas do salario, pois, se eran dun 52%, fai 30 anos, están agora nun 41%. O sea, non é que baixaron un 10%, baixaron un 25%, de 52 puntos, baixaron 11 puntos, o sea, non sei se alguna aclaración máis sobre este tema, se é mellor, non sei se... Sí, nada, sobre o que dicías de por que non consideraría a día de hoxe o Capital como un libro científico, que é un pretensamente científico. A ver, por unha banda, penso que un certo prurito persoal respecto do que considero da ciencia. Creo que a ciencia ten que facer afirmacións irrefutables, e as ciencias sociais, en moitos aspectos, non son capaces de facer afirmacións irrefutables. Que acaba de dicer Manolo agora sobre a conquista de América, por exemplo, non é exactamente refutable, é unha proposta de interpretación que realmente pode
pode ter moitas outras, ainda que eu estea de acordo con esa, basicamente por iso. Respecto do de Bourdieu, pois iso, Bourdieu non é certo, pois é considerado por algúns antimarxista, por outros postmarxista e aínda por outros neomarxista, porque realmente el disloca un pouco toda esa serie de relacións que se establecen no pensamento marxista, e se cadra unhas cousas máis innovadoras é que Bourdieu pon sobre a mesa que ti podes estar perdendo un tipo de capital, que chaman un tipo de valor, e estar gañando simultaneamente outro, que perdendo un vas a gañar outro. Pero tío estás chamando valor. Como? Tío estás chamando valor e parece moi ben que non bien, non? Sí, bueno, claro, non, pero sí, iso é moi importante. Sí, pero bueno, esa relación entre capital simbólico, capital económico, o día que ven a dicir é que dentro da arte, canto menos capital económico tes, pois máis aumenta o capital simbólico e viceversa, non? Por iso os escritores de bestsellers son considerados un pouco os escritores de segunda fila e os escritores experimentais son considerados a florenata. Básicamente nada, comentar iso non máis. Só unha cousiña moi breve antes de dar paso a outras palabras. Preguntabas incluso polo título da... que foi unha pregunta tamén moi relevante da obra, o Capital, non? Frente, por exemplo, ao traballo que podía ser ou calquer outro, non? Aí, antes de nada, para mí é unha anécdota. Varios biógrafos de Marx, e despois xa vou a outra cuestión de interpretación miña, non? Pero primeiro unha anécdota, non? Varios biógrafos de Marx din que Marx teña unha teoría en relación ao mundo editorial, de tal modo que afirmaba, segundo maior é a obra, en canto a extensión se refire, hai que poñer, digamos, un título máis curto. Entón, diante de diversos, efectivamente, que eso podería ser incluso útil para o día de hoxe, non? Era unha cuestión de gancho, non? Ves unha obra de non sei cantísimas páxinas encima dun título que tens que estar 5 minutos mirando de ler para intentar, efectivamente, máis ou menos intuir de que vai o rollo, deixas o libro xa non o mercas, vamos, xa incluso na metade da frase do título deixas, efectivamente, interesarte pola obra. Sin embargo, efectivamente, un título curto podería actuar de enganche para, efectivamente, unha obra tan extensa como esta. Bueno, todo parece indicar, pola súa vixencia, que algo disto de razón podría ter ao respecto. A maiores disto, digamos, interpretación na que probablemente coincidamos todas e todos. Efectivamente, o esforzo teorético e filosófico que hai detrás desta obra fundamentalmente encamiñase a diseccionar ese conceito, o conceito de capital que está por trás do sistema económico que fundamentalmente xa como activista Marx junto a Engels e os seus contemporáneos militantes do mesmo movimento político, sindical, etc., procuran combater e superar. En consecuencia, o capital é o diaño, permítaseme, digamos, o termo, a combater e, ademais, se a isto lle sumamos o primeiro que indicaba, pois actúa como gancho, que é mellor que chamarlle a esta obra dese modo. E despois, unha cousa así moi breve en relación ao conceito valor de uso frente valor de cambio. Efectivamente, é central na obra de Marx o que é esa relación de diversos modos de produción que desde o esclavista ata o capitalista se van sucedendo e tendo, e tamén garda relación directa con isto que decimos do título da obra, o capital e non outro, tendo sempre como común denominador o que é o capital. O capital nas súas distintas formas e facianas, e algo moi importante en termos de Marx, o que é a dicotomía entre posuidores e desposuídos. Desposuídos, esa maioría social, operaria no tempo fabric, e no seu día, digamos, os escravos e as escravas, de alguma maneira o operario operaria é o escravo dos tempos de Marx, no noso caso exactamente igual, inda que en todo caso mutado en diversas formas, fraccionadísima a clase xa non estricto senso operaria na maior parte dos casos, sino traballadora, vamos a decir, así no global, frente a esa minoría posuidora que detenta, digamos, o capital, non? Entón, bueno, pues así redondeando, que mellor para combater todo isto que denominar esta obra efectivamente o capital, digo porque eu penso que garda relación con esta pregunta que facías en paralelo, non? En relación ao conceito valor de uso, valor de cambio. E só rematar este respecto a modo así de corazón pola miña banda no tocante a esta cuestión, no relativo a que interés, digamos, que interesante sería si sobre todo entre a xente máis nova a día de hoxe frente ao valor de cambio se falara do valor de uso.
Isto sobre todo para combater cuestións que además últimamente se fala moito delas e probablemente entender a natureza que hai por trás. A cuestión está, por exemplo, da obsolescencia programada, non? Poderíamos facer que interactuara, porque interactúa, digamos, con estes ambos conceitos. E se traballamos filosóficamente sobre o que hai detrás da obsolescencia programada, directamente chegamos efectivamente tamén á acumulación do capital frente ao que o valor de uso. É dicir, aquí estamos no usar e tirar, verdade? Eso só favorece efectivamente non a maioría, sino o capital, porque sigue acumulando. E, bueno, a cuestión de plusvalía, que decir, non? Sería central que todo o mundo fora coñecedor, digamos, do conceito e como, a fin de contas, nos rouban diariamente, con independencia do traballo que cada un efectivamente teña, se por fortuna ten traballo, bueno, pues, como efectivamente esa apropiación por parte do capital de boa parte do que efectivamente é o noso rendimento no día a día. Alberto, perdón. Unha das cousas que ia comentar é o que xa preguntou Celso, non? Eso é intensamente científico, que, bueno, xa está aclarado. En cualquier caso, a miña apreciación é que, bueno, discutible, isto é un debate moi interesante, o que é ciencia non é ciencia. En cualquier caso, a economía e a historia son disciplinas que aceptase que alcanzaron o status científico no século XIX, e, por tanto, ben, a debate, vale. En cualquier caso, eu creo que a ciencia sempre é un camiño de construcción infinita. Por tanto, o mecanicismo de Newton tamén é pretensamente científico no mesmo sentido, porque é superado polo relativismo de Einstein. Non quere decir que o desvinta de Quayo, sino que hai aspectos desa teoría que son, pero non nos cabe dúbida, e hai algúns francos xa abertos, que o relativismo de Einstein vai ser superado. Nunca hai unha comprensión absoluta e total do real. Por tanto, todo científico é provisional. O sea, eu non son nada partidario das ortodoxias, nin filosóficas, e nin siquiera científicas. Pero tampouco creo que sexa así moi... Bueno, nada, o sea... É moi acertado chamarlle pretensamente científico, porque parece que eso descualifica un traballo que, como ti moi ben expuxeches, sempre tuvo un objetivo moi claro, vincular dous conceptos fundamentais, que é a ciencia e a revolución. O cambio social tense que dar a partir do coñecimento do real, non a partir de presuizos. Ben, e isto é moi importante. Entón, vinculo este aspecto con outro, que falaches a respecto do noso país, non? O marxismo, por exemplo, falaches do marxismo-leninismo, na interpretación da realidade, entón, algún aspecto non lin ese artigo que hacía referencia, pero si, bueno, respectei o que decías aquí, non? E vamos a ver, eu cheguei á Universidade de Santiago no 1975, non? E ali, eu como, en fin, espectador xoven, atento, había un ambiente de fervedoiro político, era xustamente final do franquismo. Vamos, Manuel Franco, 3 meses despois de eu chegar a Santiago, non? Por tanto, había un debate político moi importante. O debate fundamental, era non existía o PSOE, o debate fundamental dábase entre dúas concepcións diferentes, as dúas marxistas. Non había ninguén progresista que non se declarase máis ou menos marxista, polo menos na atmósfera, ainda que despois non tanto nos conceptos, como moi ben decías ti, non? Ben, entón, dentro dese marxismo había dúas concepcións claramente contrapostas, a do Partido Comunista de España e a da Unión do Pobo Galego. E eu, que tiña procedencia rural, estaba moi atento ao que decían cada unha delas a respecto do rural. Ben, se me permitides, isto pode ser un pouco grotesco, pero por simplificar, non alongar, xa me estou alongando algo demais. As dúas definían o tema da maneira seguinte: o Partido Comunista, que son un resto que debía desaparecer, porque todo iba no avance dunha sociedade industrial, e iso é pasado. Por tanto, estaba chamado a desaparecer. E a outra, o que escoitaba, é que ese medio rural estaba chamado a desenvolverse, non a permanecer. Eu non o identifiquei como tradicionalismo. É máis, a alternativa que se falaba, se cadra non moi explicitamente, era o cooperativismo.
que non deixa de estar dentro do capitalismo, pero que era como un tránsito para o desenvolvimento, digamos, desas forzas productivas máis rendibles e con un nivel de vida que permite un nivel de vida superior ao que se estaba. Bueno, é obvio que eu me sentía máis identificado con eso e que logo, máis tarde, o vin moi ratificado, pero moi ratificado, porque realmente o nacionalismo galego, que xa logo no 75 xa non era só marxista, porque se constituyó, que daquela era a Asamblea Nacional Popular Galega, por tanto, con unha vocación fortista, por tanto, interclasista e demais, non era só marxista, non se opuxo a entrada no mercado común por tradicionalismo, por querer conservar esas estructuras. Opuxo a entrada no mercado común porque se entendeu, creo que moi acertadamente, vémoslo agora, porque supoñía a desfeita do que existía en base a un suposto progreso, a unha suposta modernidade que non era tal. E o conduto témolo hoxe. Mais de 1000 aldeas completamente abandonadas, quer decir, sin un só habitante, as casas tullidas polos toxos e as silvas, e o que daquela era un ambiente, digamos, unha situación económica pobre, pero con certa vitalidade social, e, por tanto, aínda con posibilidades de desenvolvimento, hoxe está moito máis difícil, moitísimo máis difícil, porque faltan as dúas cousas. Entón, eu nunca percibín que fose por tradicionalismo, percibino sempre, e creo que foi, objetivamente, creo que foi así, por desenvolvemento das potencialidades propias, e non anular o que temos en base a unha suposta modernidade que, por certo, nunca chegou, non? Cada vez parece que está máis longe. Bueno, había outros aspectos por aí que me gustaría comentar, pero non estendimos moito e xa non. Sí, hola, boas tardes. Bueno, estaba pensando en dous temas menores. Un deles é que Karl Marx se equivocou en predecir o futuro. Digamos, para ele o capitalismo se iba a colapsar. Entonces, o mismo que hai muchos economistas que ahora disinten de Marx. Entonces, en esta línea, quería saber en que outras cousas se equivocou, o sea, cales foron os seus puntos débiles, non? E por outra banda, o tema de cando falamos de, por exemplo, marxismo-leninismo ou o maoísmo ou outras misturas, que aportaron realmente ao marxismo? Se pode sintetizar. Nada máis. Eu casi pola miña banda respondo máis ou menos as dúas primeiras cuestións. Sí. Non, perdón. Ben, a liña do artigo que mencionei antes, que está en bolcheviques, non está dentro desa dicotomía de que falabas, que a coñezo, sei que existiu históricamente entre o PCE e o PEGAR, máis que unha crítica concreta ao PEGAR, pero non dicindo que os outros estivesen facendo moito mellor, porque os feitos non estaban facendo moito mellor. A consideración, o que acabas de falar agora, de que a proposta era sobre todo cooperativista. O cooperativismo é unha proposta que ven unha proposta galeguista histórica, unha proposta que ven do galeguismo, non ven do marxismo, ni ven do marxismo-leninismo. De feito, unha das cousas que digo no artigo, que moitos anos despois, ao pegar, fai unha... Bueno, tendo unha mao cara ao maoísmo, se vai un pouco cara ao maoísmo, porque realmente é moito máis coherente co que estivo facendo, e co que estivo facendo no rural, defendendo esas formas de explotación, de asociación, que en certa medida son precapitalistas, que en relación ao marxismo-leninismo puro, por decirlo así. Non houve unha organización no rural que fose de alguma forma espello da que se fixo durante a Revolución Soviética. Iso é así, pero eu creo que non sei se é científico, pero bueno, empírico, digamos, contrastable. Bueno, basicamente iso, por demais todo, estou de acordo porque diste que, pois iso, a situación do rural era a desenvolver, non era evidentemente por se entendeu mal, digo, non era evidentemente a que estamos abocados e a que está acontecendo agora mesmo, que é unha traxedia, absolutamente.
se me permite só 15 segundos, é que en realidade, digamos, a inspiración da UPG, o seu marxismo-leninismo non estaba na Unión Soviética porque nunca foi un partido confesional nin de ortodoxia, non. Bueno, profesional non sei, pero autoproclamado como tal, sí. Proclamado como marxista-leninista, pero sempre se inspiraba moito máis nos partidos, digamos, máis de países subdesenvolvidos que se parecían, a ver, seguindo un pouco, justamente a vinculación de coñecimento, de ciencia e revolución, coñecimento do real, non partido de presuizos tópicos. Bueno, disculpade. No, pero non debe explicar. María José, estabas que despois, non? Non, eu nada, eu repartía por aquí. Por si alguén máis quere formular alguna pregunta e xa respondemos na medida das nosas posibilidades. Unha puntualización a... Sí, por favor. Non, pode ser despois. Non, se queres facemos agora. Non, a respecto da teoría do rural, non? Eu creo que efectivamente teño coincidido con xente, como que comentabas ti, que no seu momento postulaban ese tipo de propostas para un desenvolvemento máis íntegro do rural e non a anulación a que se chegou. O problema, eu creo, é que se partía dun análise, non vou dicir trabucada, senón incompleta. É dicir, eu creo que tiñamos pouco coñecemento do territorio e seguimos tendo pouco coñecemento, pero agora coñecémoslo mellor. Tiñamos menos coñecemento tamén das súas relacións económicas. Eu creo que na actualidade unha aportación que podría ter e que pode ter o marxismo precisamente é fornecernos desa capacidade de análise tanto do territorio como da súa realidade sociolóxica e económica para investir ideas en mellorar ou en acadar un tipo de desenvolvemento que evite a sangría tanto sociolóxica como tamén territorial, económica e agronómica que temos na actualidade. Entón eu creo que sin criticar esa visión, creo que era unha visión incompleta e que creo que na actualidade estamos un poquinho máis capacitados para dala. O problema é que chegamos un bocadinho tarde tendo en conta a situación na que estamos no momento actual. Ben, recollendo as cuestións que formulabas, como te chamas? Fernando, vamos ver, por unha banda, así, a modo de reflexión xenérica. Eu penso que Marx nunca procurou ser, digamos, un futurólogo, senón, efectivamente, un analista científico da súa realidade e dixo que entendía que, efectivamente, había que combater e que era o epicentro do sistema de produción que azoutaba duramente a esa maioría social, non? É dicir, o capital como epicentro do capitalismo. E que, digamos, o seu legado, sin probablemente el querelo, a súa reflexión teórica, sin probablemente el querelo, deu lugar a que 150 anos sexa un documento e unha reflexión no seu conxunto, digamos, con grande actualidade, infelizmente, e que non debemos, antes de nada, digo así como preámbulo, someter a xuizo sumarísimo, por decirlo de algún modo, verdade, ese esforzo teórico, a partir de que, si él certamente falaba do colapso do capitalismo e que efectivamente ese colapso podría ser antesala da creación dun Estado socialista, ao non ter sucedido isto, e iso hai que matizarlo tamén, porque sí que aconteceu, ainda que parcialmente, e ainda que iso fracasara, a cuestión é que efectivamente non coñecemos moitos outros teóricos, e se me equivoco, que alguén o refira, que teñan desenvolvido no seu tempo, neste caso, a mediados do século XIX, digamos que teñan desenvolvido obra que estivera durante tanto tempo en vigor, tal e como efectivamente a obra de Marx e Castillo. Efectivamente, colapso do capitalismo estrito senso a escala planetaria e para sempre non sucedeu, pero é verdade que, e isto ten a ver coa outra pregunta das tres, a segunda que formulabas, o que é o marxismo para o caso ruso que coñecemos efectivamente como o leninismo, o marxismo-leninismo, deu lugar a queda efectivamente do propio capitalismo. Perdón,
sí, vamos a decir, dun sistema capitalista non moderno que estaba íntimamente ligado coa explotación efectivamente da maioría que non era fabril, senón era rural. Que, por certo, iso achega tamén, e o que ali sucedeu, ao que o caso galego, e de aí que, eu por lo menos o poño sobre a mesa, efectivamente teña sido e sexa en grande medida o marxismo-leninismo e o que incluso pode ser o maoísmo válido para o noso país, sobre todo para o país cando era verdadeiramente rural, cousa que agora infelizmente non é. E cando digo infelizmente non o digo, digamos, como retórica que me achega cara efectivamente unha visión arcaizante do meu propio discurso ou visión do país, sino porque infelizmente coa queda, vamos a decirlo así, do mundo rural hai moitas realidades, non todas, pero de grande interese que efectivamente aí quedaron, incluso no estético. Introducíronse, isto xa o decían as xentes das irmandades, digo por un pouco dar unha visión moito máis xenérica e non só propia do século XXI a todo isto que estamos a falar, tal como facía anteriormente Mario perfectamente e Manolo falando daqueles tempos, cando estamos agora no ano do 100 aniversario da Asamblea Nacionalista de Lugo, se falaba de soberanía, de proclamar a soberanía estética da Galiza, xa efectivamente se observaba como aquí boa parte da estética vinculada, pois, por exemplo, ao ámbito arquitectónico propio do rural, se ia perdendo, introducíndose outro tipo de formas arquitectónicas absolutamente alleas e que, bueno, pois, co tempo, digamos, da emigración a Centro Europa a mediados do pasado século se multiplicou de maneira exponencial. Simplemente obsérvese as centos de vivendas con tellado que coñecemos, suizo, que hai polo país adiante, e entre tanto observemos as miles que non centos de vivendas que no país de pedra, verdade, están caídas con formas estéticas autóctones que, máis alá de nos catálogos, están absolutamente ou quase absolutamente perdidas. Bueno, dito o cal nese sentido, verdadeiramente Marx non se equivoca cando formula a cuestión do colapso do capitalismo se observamos e miramos para o que foi a construción da Unión da República Socialista Soviética. O materialismo histórico tamén. Bueno, o materialismo histórico, se entendemos nesa línea que falábamos antes, como unha sucesión de modos de producción que como común denominador comparten, que é o capital efectivamente o seu epicentro, verdadeiramente esa consecución de modos de producción define moi ben a historia do ser humano a partir do material. E verdadeiramente a día de hoxe, e probablemente se nos miramos dentro de 50 ou 100 anos, aquí non estaremos, poderíamos seguir efectivamente esa evolución. Probablemente seguimos vivindo dos esforzos teóricos do século XIX e moi de primeiro do século XX, digo a grande escala, de tal maneira que non somos capaces de crear, ao meu ver, categorías que de alguma maneira den por pasado o que Marx daba por presente e por futuro. E o problema moitas veces desde unha perspectiva analítica, ao meu ver, é nosa, nese sentido. Entón non é tanto o fracaso do propio Marx como unha superación, digamos, 150 anos despois do tempo que Marx estaba efectivamente a analizar. Insisto, como non había vontade de ser futurólogo, sino de analizar efectivamente, de facto, un tempo que todo parecía apuntar, e non se equivocou, e eu penso que o grande acerto se ia prolongar no tempo, e era o capital o que seguía no epicentro das vidas das persoas. Outra cousa de que modos e maneiras o capital ia cobrar novas vidas, e entón esas novas vidas, o problema é que, unha vez xa a finais do 19 falecido Marx, pois cobrando distintas vidas, deno lugar, digamos, a novas etapas, tanto do capital como da loita contra o capital. E dentro da loita do capital, inspirados pola propia obra e a produción de Marx, a URSS é un caso paradigmático. A URSS efectivamente fracasa e se colapsa, e non verdadeiramente polo que a xencia que representaba en canto modelo económico, tamén social e naturalmente político a propia URSS, sino por outro tipo de anomalías nas que non vamos a entrar agora, que, por certo, en boa medida tamén eran anomalías que Marx refería en relación ao capitalismo e ao seu posible colapso, incluída a burocratización, por poñer un caso.
E dito cal, nese sentido, aí simplemente a esa segunda das tres cuestións que formulabas, Fernando, verdade? A cuestión do leninismo e do maoísmo, decía por unha banda, por exemplo, para o caso de Lenin, Lenin, aparte de ensayar, e de maneira moi exitosa, un proceso revolucionario nun país, por outra banda, tan vasto, tan amplo, de tantos millones de seres humanos, o fai preconizando algo que Marx non refería, e que el fai, propio Lenin, que é, por exemplo, a vanguardia revolucionaria, tivera máis ou menos razón, a división que fai da propia clase operaria o propio Lenin adianta, digamos, esa teorización propia xa do século XX, moderniza esa teorización á altura do século XX, nos inicios do século XX, do que é a base do propio marxismo. Para Marx, a clase operaria no seu conxunto, sin distingo algún, era suxeito revolucionario. Para Lenin non é así. E fai, digamos, un fraccionamento, unha división desa clase. Nese sentido, outras cuestións que aquí anotei, isto que por outra banda sona tan mal da dictadura, verdade, do proletariado a partir da superación do Estado capitalista, isto que sona tan mal fundamentalmente refire a como a clase operaria é a que dirixe efectivamente o modo de produción novo, socialista, que efectivamente se vai criar, e é que, a súa vez, dirixe de forma cooperativa, ou esas unidades de producción, esas fábricas, etc. Que sucede en relación, e por rematar, e non alongarme moito nesto, en relación ao maoísmo? Bueno, pois que o maoísmo cambia fundamentalmente, ao meu ver, é a grande aportación de Mao, o que é o epicentro, en canto que suxeito revolucionario, o epicentro do proceso revolucionario. Vai na liña do que comentaba anteriormente Alberto, non é un mundo fabril, é un mundo rural, son os camponeses e as camponesas, os labregos e as labregas, os campesiños e as campesiñas, o suxeito, digamos, central, a partir do cal desenvolver ese proceso revolucionario. Cousa que fixo, en grande medida, e os tempos que Alberto refería, e unha década atrás, o propio nacemento da UPG, dan conta do porqué, digamos, do relevo que tivo o maoísmo no propio país, integrado incluso no que é esa unión de povo galego, que é a través do propio Terra ao Tempo. O marxismo-leninismo sí, pero Mao está aí presente, porque efectivamente era un marxismo que efectivamente se adaptaba de mellor maneira á Galiza daquela altura, que non sufrira, digamos, un proceso de industrialización propio ao caso, digamos, na historia da industrialización do epicentro inglés ou mesmo alemán, etc., e onde efectivamente o mundo fabril ainda tiña moi pouquinho peso, e por certo a maior parte das fábricas eran de capital foráneo, como tamén acontecía no tempo de Mao, cando a maior parte, incluso do proletariado, era de orixe labrega. En consecuencia, había que falar en termos que eran máis propios do agrarismo que do movimento operario de carácter fabril, naquela Galiza, e servía nesa orde de cousas máis e mellor o maoísmo que o marxismo-leninismo a priori. Non sei se a primeira segunda cuestión parte. Unha cousa máis brevemente, un dos aspectos en que se equivocou máis Marx, eu creo que un importante foi que ele escribiu que a transición ao socialismo ia chegar nos estados máis desenvolvidos. Pensaba na Gran Bretaña, no seu tempo, por exemplo. Supoño que eso ben condicionado, ele estuvo en Londres desde 1949, que empezou a vivir en Londres, pois ali conoceu a Conte do positivismo, a Charles Darwin, dixolle que lle iba a dedicar o segundo volumen do Capital, e dixolle que gracias ao cando morían, pero que non lle deixaban na casa da familia, que non lle deixaban que lle fixera dedicatoria. Pero supoño que eso da evolución, eso do avance continuo, do progreso lineal dese positivismo, que influiu nese esquema que fixo el de modo de produción, de comunidade primitiva, esclavismo, feudalismo, capitalismo, e por último xa a transición ao socialismo. Entón, desbotáballe algo pasar desa masa campesina a que fora protagonista da historia, non? Iba a contarse a masa obreira que ele pensaba que era nas grandes estados. Cando 1917 na URSS, no 49 en China, se producen os dous estados de máis poboación e de moi pouco desenvolvidos. E ali onde a transición ao socialismo, supoño, é a opinión personal, que moitos erros do que foi o socialismo real, que é posible que veñan de aí, non? A falta mellor de preparación que si había outros estados, penso, por exemplo, en estados como
norte de Europa, Escandinavia, por exemplo, ou Gran Bretaña, en que había un sector incluso do liberalismo social, Stuart Mill e compañía, en que a mellor era máis idóneo para ese tipo de transición. É unha cousa, non sei que eu conto do máis. No mismo capítulo 25 que antes comentaba, vou ler un parágrafo que antes non quixen ler porque era moi longo, decía máis, pensemos nos autónomos aquí en Galicia ou pensemos na clase do labrego propietario, pequeno propietario en Galicia, que era o 60% da poboación fai 60 anos. Escribiu Marx en ese capítulo 25: a expropiación do produtor directo, ou seja, o campesino propietario da terra que cultiva, ou o artesano propietario dos instrumentos que manexa, vai expropiación, non? Van ir caendo os sectores pequeno burgueses. A propiedade privada basada no traballo propio, que era ese, o do labrego, do artesano, é desplazado pola propiedade privada, pero capitalista, baseada na explotación do traballo alleo, aínda que formalmente libre. Tu firmas un contrato de traballo e está. Pesa o mismo interés que pesa o que vai asinar o traballo. É un contrato, é libre. Non pon aí claramente que vas cobrar 825 euros ao mes. É un contrato e, por lo tanto, dentro do noso sistema, pois, a base legal está clara. E de aí pasabas a decir que de aí viría a concentración de capitales, cada capitalista liquida a outros moitos capitalistas, e hacemos os procesos continuos de fusións e absorcións que estamos vendo, hasta que chegue un grupo moi pequeno de propietarios do gran capital que van ser expropiados a súa vez e vais a pasar a propiedade social. E, por certo, creo que foi unha da súa última obra crítica ao programa de Gotha, 7 anos antes de morrer, ou 6 anos antes de morrer Marx, é cando fala máis claramente, de forma máis concreta, do que pode ser a transición ao socialismo, os primeiros anos. E ele escribe que ele pensa que nos primeiros anos van a seguir existindo as clases sociais, pero vai somando da clase obrera. Non é automático, non desenchufamos aquí, e agora xa pasamos directamente á ditadura do proletariado, senón que, bueno, el supoño que máis sabio, porque xa con máis anos de experiencia, despois de miles de horas na biblioteca británica, non? As jornadas maratonianas que botou ali. Non sei, como se metal. Todas as estrelas que hai na bandeira chinesa, as 4 estrelas que acompañan a estrela que está na esquina, representan as clases sociais. Entonces, algo, digamos, a mí ocurreseme como é unha cosa moderna, non? E ven un virus e borra o marxismo e todo o que ele aportou e todo eso, vamos a imaginar. Entón, en que futuro podíamos imaginar un plazo non moi longo, cal podía ser, o sea, si hai un máis alternativo, ou que escenario podíamos imaginar si toda esta aportación que houve así de todo continuando, claro, que hoxe supoño que están continuando, non? Pois, que escenario podíamos ver, non? Iso que estás facendo é algo que se fai a través da distopía na ciencia ficción. Normalmente, falando sobre isto, decía, a ciencia ficción é un dos xéneros máis políticos que existen, porque cando te imaginas o futuro, realmente imaginas como sería se acontecese, bueno, imagínalo nas perspectivas políticas que están abertas na actualidade. Entón, realmente, claro, imaginar un futuro sen marxismo, pois, a mí parece ser unha especie de, non sei, de Metrópolis, de Frisland, ou algo así, non? A clase alta coméndose, a máquina do tempo de Wells, a clase alta coméndose directamente a clase baixa, empregándola como alimento. Directamente, sin... Sí, se teño un minuto de máis, concordo en que Marx non errou na análise do capitalismo como proceso de acumulación de capital a través da apropiación do traballo. O que sí que non sabía a esquerda, e iso sí que errou a esquerda, por suposto, que non podía predicer, penso eu, en que consisten os ciclos de acumulación e os ciclos de perda da ganancia, precisamente, a perda tendencial da ganancia, que o capitalismo se atasca e ten que buscar outras maneiras
y o que estamos de acordo. E tampouco se coñece, por suposto, a relación entre os procesos de capitalización, a diferencia entre o capital industrial e o capital financeiro. É dicir, o feito de que agora o que se chama riqueza é inmensamente, moitas máis veces capital financiero, capital que se chama capital ficticio, se lo visto cada vez mellor, que non responde, non ten unha base na produción do traballo, e se cree que a riqueza que é moitísimo máis pesa moitísimo máis na capitalización do propio capitalismo que o capital productivo. E claro, a esquerda non podía prever que consisten os ciclos de capitalismo e o papel da tecnoloxización precisamente na reducción do valor da forza de traballo, que é a crise que hai agora. A crise do valor consiste en que a forza de traballo non vale. E se a forza de traballo non vale, o que ti produces traballando non vale. E a mercadoría non vale. É dicir, a mercadoría de plásticos, que o plástico non vale. Non vale en sí, vale en millóns de produtos. Que acontece todo? O capital se pseudocapitaliza a través da financiarización, que é iso. Entón, claro, a esquerda non podía prever iso. E é posible, por suposto, que se pode imaginar un futuro moitísimo peor que o capitalismo. O sea, o capitalismo é unha das formas de explotación, pero non a única. O futuro pode ser moitísimo peor, por o neoesclavismo, por suposto. E, o sea, a disyuntiva en que está agora correctamente é entender se a crise actual é unha crise sistémica ou cíclica. Se unha crise que o capitalismo volta a arrancar ou realmente un dos límites do capitalismo no cal xa non se pode explotar máis. Non se pode explotar máis a natureza, non se pode crecer tendencialmente tanto, porque leva unha desvalorización do traballo tal que a única maneira de descapitalizarte é a través da débeda, a producción de débeda, que os países é criar débeda. Entón, creo que a esquerda ainda non comprende, sin embargo, o sea, nos esquemas. Por qué? Porque, e isto vai un pouco que decía desde o comezo, a diferencia que me parece interesante do relato no marxismo e o relato capital e o entender en que consiste a lei do traballo, a expropiación, a través da acumulación de capital de traballo. Unha cousa é o relato marxista, é fácil, os oprimidos, os non sei que, pero se despois o que falta a práctica é simplemente negociar o capital a tua forza de traballo, todos estes sindicatos revisionistas, que non, que me subas 10 euros máis o soldo para continuar estruturalmente onde estás, e que non se entende que consiste o capitalismo. Precisamente a superación da lei do traballo significa na quebra precisamente do valor de troca, o que dices, se acabou o valor de troca, temos o valor de uso, e que, por tanto, o meu traballo non é unha mercadoría. Ora, non, a lógica asimilable, o sea, vamos a ver, o capitalismo triunfou enormemente en asimilar, é dicir, a teoría Marx para producir os estados socialdemócratas do norte, por exemplo, os países nórdicos que tanto se veñan que son o tapón do socialismo. Temos Suecia, temos Dinamarca, temos Noruega, temos... Fixados que funciona, podemos deixar así para todo, pero o tapón do capitalismo, eso xa non é posible. O sea, non é onde funciona está aí, pero aquí nunca tenemos esos estados socialdemócratas, nunca, porque a crise de producción é tal, según diga algúns, eu non sei desto, pero é dicir, os que entenden que estamos nunha disyuntiva, que é posible que nunca volvamos a poder ter o capital a suficiente excedente como para desenvolver políticas sociales estructurales. É unha utopía. O sea, que esperamos algo muitísimo peor, pode ser. Pero se a lógica é que temos que reverter e voltar a negociar a forza de traballo como se estivésemos nos anos 40 despois da guerra, pois aí non, aí vai ser fracaso. Fracaso. Bueno, disculpa, pero creo que todo isto, simplemente creo que un problema da esquerda é non entender que consiste realmente a acumulación, de onde sai a acumulación do que se chama riqueza. O sea, a Amancio Ortega gañou, ¿cuánto foron? 6.000 millóns de, non sei, o sea, un semestre, ¿cuánto está? Non sei, un semestre, o que cobrou por tal. Eu fixe un cálculo así, rateiro, porque non sou economista, e equivalía a que lle robar a cada un dos seus traballadores 7.000 euros nun ano. É dicir, ti divides o que ele gañou en canto todos os traballos que ten Inditex e divides, bueno, que este traballador deixou de cobrar 700 euros por mes. Me explico? O sea, que a Amancio Ortega está roubando 700 euros por mes a todos os seus traballadores. Entón, que decías de que a plusvalía está máis evidente neste país? Se non se entende como funciona, acabaremos repetindo partidos revisionistas, acabarán surgindo partidos, bueno, non quero mencionar ningún partido político. A propia sociedade vai creando o propio capitalismo novas formas de explotación, non? Un exemplo, os falsos autónomos, non? O que falaba máis era da expropiación desa persoa que pasaba a ser un asalariado, non? A quitarlle a plusvalía, pero non. Para un paso baixar, non? Pagas ti a tua propia seguridade social. Ti se queres co camión, eu, así non podes facer folga, non teño que despedir, pagar indemnizacións, é un paso máis alá da explotación da teoría da plusvalía que máis renunciaba, non?
digamos, a clase traballadora. Divide a clase traballadora, porque ele é autónomo, é unha figura a que folga moi eu, se a mí non me afecta. Autónomo pago 50 euros mes, que un curso rajo esto, encantado, 50 euros mes. Pero claro, son novos mecanismos que van surgindo ca propia sociedade, igual que no seu momento, supone, fai 60 anos 70, foron a publicidade, o bombardeo publicitario, que xa non nos abandonou, o tema da centralización nos medios de comunicación, o sea, nos medios de manipulación de masas, cando Marx estaba, cando entrou no 20 pico anos, non, 24, 25, que abra a carreira, entrou de redactor, non, na Gaceta do Rin, pasou a director en pouco tempo, o se inverse a votar, pero logo xa deu na crise a Francia, porque se metera no xornal Cozar, entón un embajador, non, de Rusia, ali en Prusia, con peleante, pois presionou, e agora foi para París e tal. Bueno, pero o que íbamos aí era, perdíme totalmente aí, en esa volta. Bueno, que despois, cando tuvo a herencia, na herencia metera todo no novo Gaceta do Rin, a que fundou despois, toda a súa pasta aí de novo, non? Hasta que, aparte de Engels, tuvo outra financiación dun gran camarada que morreu, que lle deixou o diñeiro, que é a quen lle dedica o capital. Ben hai o nome del, Guillermo non sei que non, se dedica yo porque a morrer deixoulle para él, como se non era ningún amigo íntimo como Engels, se non tiña un gran capital, non tiña empresa en Manchester como o pai de Engels, non? O que decía que non salía outro mecanismo era o decreto, cando empezou no capitalismo, compreose e pago en 25 anos, non? Ou pago o piso en 35 anos. Son novas formas de, non sei. E se non dá para que vostede xa se encargará o fillo, o neto, a neta. Sí. No, solo decirte que además de autónomo que está explotado, pero que esa asociación de ser propietario del capital. Tiene o camión. Tiene o camión. A sensa feo. Cando has pagado o camión xa non vale para nada. Porque non tes nada, por exemplo. Pero é eficaz, a cousa é eficaz, ten que ser eficaz. Divide a xente. Aparentemente. E aí hai unha cousa que decía, eso tamén parece moi relevante. Eu creo que o pensamento de Marx ainda bota moita luz sobre para explicar o que está pasando agora. Digamos, os elementos fundamentais. Outra cousa son, os servicios, eso pero no esencial, eu creo que ainda bota moita luz, porque creo que o fenómeno fundamental que estamos vivindo actualmente é a globalización. Eso que chaman globalización, que realmente é a mundialización do capitalismo, vale? E simultaneamente a concentración de capital. Eu creo que o concepto de Marx de plusvalía bota moita luz sobre iso. O sistema capitalista fundamentase na creación de plusvalía, pero o único que pode crear plusvalía é o traballo. É o traballo. Por lo tanto, na situación actual, o nivel de tecnificación é tan enorme que esta cadeira ten moi pouco traballo. Moi pouco traballo, por lo tanto, xenera moi pouca plusvalía. Por lo tanto, hai que vender moitas cadeiras para ter unha tasa de ganancia equivalente a que se tiña con anterioridade a esa tecnoloxía. Pero as cadeiras correspóndense, dispensadame a expresión, aos cus. Non pode haber demasiadas cadeiras máis que persoas para sentarse. Entón, hai que venderllas a outros países e a outros e a outros e a outros. E o globo incrementase, Entón, empezas a falar da globalización, que é o capitalismo a nivel mundial. Cando eso ten os seus límites, ven a financiarización. Diñeiro que existe, que non hai onde metelo. Xogamos a roleta rusa. Non te preocupes. Entón, son eses valores de, bueno, as preferencias e todo o demás. O sea, que non hai valor. Non hai valor. Detrás deso non hai valor. Entón é, agora chamanlle burbulla, non sei que, non. Isto é sabido, ou seja, non son un economista. Entón, claro, cal é a contradición? Pois eu creo que a contradición, eu creo que se sigue lendo, basicamente, que non me quero meter, basicamente sigue se lendo a luz
dese pensamento central de Marx, que é o valor e é a creación de plusvalía. E isto é absolutamente irresistible. Non sei se vai ser para adiante ou para atrás, eso é impredecible, pero eso é insostible. E creo que a luz diso podemos entender porque se é tan agresivo coas culturas propias, coas linguas propias. E que non hai outra explicación. Non é por fobia racista, simplemente. O racismo tamén ten interese económico. Na medida en que nos conservemos a nosa cultura, e a nosa cultura tamén incluso está na forma de comer, na forma de relacionarnos, pois non podemos comer hamburguesas que nos envían de Estados Unidos. É dicir, as culturas son formas de vida e formas de protección do propio. E agora entran en contradición con ese afán imperialista de impoñer o canon en todo o mundo. E por iso se é tan beligerante cos chamados nacionalismos. Por iso se é tan beligerante, aínda que estes nacionalismos sexan moi moderaditos e moi non sei que, é que non lles gusta. É que non lles gusta porque é contradictorio co propio sistema. O sistema é un sistema económico, O sistema económico ten aparellado, digamos, unha identidade, un patrón identitario nese sentido. Entón, calquer outro é competidor e segundo máis pequeno máis facilmente combatible, non? E hai que sarrase. Podemos ir á Amazonía, digo, por falar, por exemplo, non? Aquí falamos do eucalipto e demais. Que está a acontecer a nivel planetario de cuestión forestal? Non é agora, en todo caso. Agora nos empezamos a enterar tamén a escala global, porque, claro, a cuestión da globalización deu lugar a que as novas tecnoloxías tamén fagan que nos podamos enterar de cousas que igual antes non nos enterábamos. E igual é relativamente, e agora Trump, non? Está, digamos, vamos a decir coloquialmente man esta cuestión, o tema das novas tecnoloxías a través da rede, non? A cuestión das páxinas web, pero en principio é moi económico, non? Montar unha páxina web e alimentarla de información a nivel internacional, etc. Cousa que non acontecía nos tempos de Marx. E efectivamente a cuestión de como se deforesta, non? Hectáreas e hectáreas a nivel planetario non é só iso, sino que efectivamente as persoas e as culturas vinculadas, as formas de vida vinculadas ao medio natural están efectivamente por o capitalismo sendo apesadas. E a nos sucede tamén. Es muy tarde ya, pero solo una cosa, que ahora con la reunión de Davos, sabéis que hablan de economía, ¿creéis que Marx se cita de alguna manera en Davos? Yo creo que no. Yo creo que no. Probablemente lo teñan moi presente de todo este mundo. Pues estamos hablando de otro mundo, estamos hablando de globalización, de derechos... No, pero probablemente esté moi presente en canto que o que Marx sementou sigue vivo, se non estaríamos aquí, é quen descifra, verdade, disecciona magníficamente ben todo o que eles representan e se non é dun modo é doutro, pero Marx está aí presente tamén, polo temor que suscita todo o que ele sementou. A maioría son os asios que están por aquí, a pequena escala, digo, non? Entón, seguramente sí que estarán dados, seguramente. E seguro que a Amancio Ortega tamén o terá moi presente. Bueno, pues muchas gracias. Gracias. Nada máis, eso para acabar, que non é por volver outra vez ao comparativismo de Ortega, pero realmente, cando se realmente se aplica unha economía marxista, a economía marxista tamén vai acabar coa economía particular, coa economía propia. Non necesariamente. Eu creo que sí. Quedamos 2 horas aquí. E de feito hai unha alusión do propio Marx a iso, non? Unha alusión a hai as economías que están mal porque sofren o capitalismo e ainda están as que hai peor porque ainda non chegou o capitalismo. Entón, todo se pode mirar desde varias perspectivas. Nada máis, acabamos xa.